padre. Boa tarde, compañeiras e compañeros. Gracias por participar nesta manifestación comarcal que para FIGA non é ningún final, sino un punto de partida a un proceso movilizador de loita nas rúas e nos centros de traballo. Esta convocatoria está encadrada nunha campaña que vimos que poñer en marcha baixo o lema Traballo Digno na nosa terra. Unha campaña que persigue basicamente 4 objetivos: combater a propaganda oficial que nos fala de recuperación económica, sinalar os culpables da situación da nosa comarca, achegar as nosas alternativas concretas e promover a mobilización social. Dende a FIGA entendemos que é esencial combatir a propaganda e a falsificación da situación real que vive a nosa comarca, denunciando a grave emerxencia social, laboral e productiva que padecemos frente ao discurso electoralista do Partido Popular, que fala dunha recuperación económica absolutamente inexistente. A comarca de Vigo continúa a sufrir un elevadísimo desemprego, que na realidade afecta a cerca de 80.000 persoas, moi por riba das cifras oficiais. A evolución sociolaboral do primeiro semestre deste ano describe unha realidade demoledora. Se ben o paro registrado a nivel estadístico baixa, non se está a crear emprego real. Non só non hai xente con emprego, sino que se continúa a destruir postos de traballo. O certo é que a finales deste xuño deste ano había 5.400 persoas menos traballando só na cidade de Vigo con respecto ao ano anterior. E estes son datos oficiais da Enquisa de Poboación Activa. Ademais, prosegue o esmorecemento das nosas principais actividades productivas: naval, automoción, construcción, que lonxe de recuperarse avanzan hacia unha desertización industrial. No último ano, na cidade de Vigo, destruíronse só na industria 2.800 postos de traballo e na construcción 800 postos de traballo. Polo tanto, a sangría continúa. Padecemos, ademais, condicións laborais cada vez máis duras e precarias, aumentando cargas e ritmos de traballo, alongando xornadas que, en moitos casos, ni tan siquera se pagan, e cunha continuada baixada salarial. Máis do 90% dos contratos que se asinan son temporais e, en moitos casos, a tempo parcial. É evidente, compañeras e compañeros, que o discurso da recuperación económica, da melloría da situación laboral, da saída da crise, é puro cinismo. De recuperación, nada de nada. Mais o paro é real. Máis precariedade, máis paro, máis pobreza. Isto que nos deixan as políticas antiobreiras e antigalegas dos últimos anos. Pero, compañeras e compañeras, esta situación ten responsables, sí, responsables directos, responsables concretos, con nomes e apelidos. Non unha praga bíblica, non unha catástrofe natural inevitable. Esta situación ven provocada polas políticas antiobreiras de recortes que son aplicadas dentro da Xunta de Galicia e do goberno español por ao dictado da Unión Europea e da Troika, que agravaron a crisis en beneficio dos poucos, da patronal e da banca privada. Medidas como as reformas laborais do PSOE e do PP só lograron roubar os dereitos e bloquear a negociación colectiva en beneficio da patronal. As políticas antisociais do Partido Popular na Xunta de Galicia só conseguiron agravar esta situación. 8 anos do presidente Feijóo, o presidente da Xunta, leváronse por diante boa parte da nosa industria. Multiplicaron o desemprego e generalizaron a precariedade laboral. 8 anos de Feijóo diante da Xunta deixan en Vigo o borde de convertirse un deserto industrial. Compañeros e compañeras, estamos a moi poucos días dunhas eleccións. Este 25, este domingo, imos poder utilizar o noso voto para poñer fin a estas políticas que o que o Partido Popular de Feijóo leva arrastrando o noso país. Non é unha cuestión menor.
Máis que nunca este domingo temos que pensar en votar como clase traballadora galega, pensando nas políticas que queremos para o noso país. Derrotar o Partido Popular é fundamental, pero insuficiente. Non chega con mandar a Feijó e aos seus para a súa casa. A solución aos graves problemas e necesidades que temos nós como clase traballadora non se van resolver cun cambio de caras. É necesario un cambio profundo, un cambio radical. Para Artigas non se trata só de gobernar mellor que o Partido Popular. Hai que romper coas estruturas que nos oprimen. O futuro do noso país só pasa por avanzar cara a conquista da nosa soberanía nacional. Compañeiras e compañeros, temos que decidir, poder decidir por nós mesmos, para plantar de cara e romper coas políticas de recorte que nos impón o gran capital desde a Unión Europea a través do goberno español. Por iso, compañeras e compañeros, non nos é indiferente como traballadores e traballadoras o que sucede este domingo. Sabemos que conquistar as nosas reivindicacións, acabar ca explotación, lograr unha sociedade realmente xusta, igualitaria, democrática, non é posible solo pola vía electoral dentro desta democracia burguesa. Sabemos das insuficiencias, dos límites e das contradiccións das institucións políticas neste réximen pobre. Pero, compañeras e compañeros, non é indiferente como traballadores e traballadoras que no Parlamento galego haxa máis ou menos parlamentarias ou parlamentarios que defendan as 35 horas semanais, o aumento dos salarios, o marco galego de relacións laborais, a negación das reformas laborais e das pensións. Sabemos ben que o camiño para cambiar esta realidade é o da loita, o da movilización, o da protesta, o da organización, pero temos que utilizar o noso voto precisamente como unha ferramenta máis ao servicio desa loita. Por eso, compañeros e compañeras, non perdamos de vista este domingo. E dende Artigas apostaremos para votar e participar, apoiar aquelas candidaturas que defendan dentro do nacionalismo e da esquerda, comparta con nós os nosos objetivos e as nosas reivindicacións. Esta campaña que vimos a poñer en marcha ten tamén como objetivo volver a poñer en riba da mesa unha serie de alternativas concretas que só precisan de vontade política para facerse realidade e que suporían unha mellora sustancial na situación do mundo do traballo da nosa comarca. Neste sentido, reclamamos unha mudanza radical nas políticas que nos permitan revertir esta situación para poder vivir dignamente do noso traballo e na nosa terra. Concretamente, demandamos a posta en marcha de 9 medidas que consideramos son fundamentais para recuperar os dereitos que nos foron roubados e promover a creación de emprego e de calidade. Por iso exiximos da Xunta posta en marcha dun plano de desenvolvemento industrial para a nosa comarca, con intervención pública directa para reactivar a actividade productiva e crear emprego estable e de calidade. Aplicar a lei do sector naval e crear un plano galego para a industria da automoción. Un plan integral de recuperación para a Ría de Vigo para desenvolver as enormes potencialidades que temos en pesca e marisqueo. E o fin da exclusión da nosa flota nos acordos pesqueiros da Unión Europea. Mas estas medidas por si propias serían insuficientes. A recuperación do que nos ten sido roubado baixo a coartada da crise, a creación do emprego, a mellora das condicións salariais, laborais, sociais, exixe de medidas de carácter xeral para o conxunto do mundo do traballo no noso país. E baixo esta premisa, seguindo o objetivo de lograr poder vivir dignamente do noso traballo, reivindicamos tamén aspectos tan básicos como son a derogación das reformas laborais, da negociación colectiva, das pensións e da lei Mordaza. A reducción da xornada laboral cara as 35 horas semanais e limitación das horas extraordinarias para repartir o traballo. A eliminación das ETTs, limitación da contratación temporal e a tempo parcial. O aumento do salario mínimo interprofesional,
e a creación de un salario de inserción laboral e social para todas aquelas persoas desempregadas que esgotaron as prestación ou subsidios. A reactivación da negociación colectiva e avanzar cara ao marco galego de relacións laborais. O fin dos recortes e o reforzo dos servicios públicos como o ensino e a sanidade. Todas estas medidas, compañeras e compañeros, se ven non alcanzan para poñer fin ao réxime de explotación que nos impón o sistema capitalista, sí que permitiría avanzar na mellora nas condicións de vida e de traballo. Estas medidas son só un mínimo punto de partida. Non nos enganemos, sabemos que a solución definitiva só virán dunha ruptura radical co actual sistema, avanzando na construción dunha nova orde social e económica, radicalmente democrática, plenamente xusta e igualitaria nunha sociedade socialista. Sabemos que no noso caso concreto, como galegas e como galegos, este proceso exixe, ademais, superar o marco de dependencia forzosa que está sometida a Galicia, atinxindo a nosa plena soberanía nacional e popular para gobernarnos con independencia por nós mesmos. Pero sabemos que o camiño cara a esa Galicia ceibe socialista para que loitamos só poderemos abrirlo disputando tamén no terreo do concreto e do inmediato, exixindo solucións concretas para os problemas máis acuciantes, para aquí e para agora. Compañeiras e compañeros, como decía ao principio, esta manifestación non é unha meta. Quere ser o inicio dun novo calendario de movilizacións que reactive e intensifique a loita na rúa. Dende a CIGA, estamos convencidos de que enfrentarnos ao desemprego, á precariedade, ao empobrecemento que nos impoñen as políticas da dereita, pasa por movilizarnos como clase traballadora galega, loitando nos centros de traballo, loitando na rúa, para exigir que goberne quen goberne unha mudanza radical destas políticas. O sindicalismo nacionalista de clase que representa a CIGA, que somos a primeira forza sindical desta comarca, estamos dispostos e resoltos a impulsar un novo proceso mobilizador para plantar cara aos abusos da patronal e ás políticas coa que a dereita saquea a clase traballadora. Contamos con vosco, con vosso compromiso, porque sodes indispensables, porque, compañeras e compañeros, nada nos vai ser regalado, ningún dereito roubado nos vai ser devolto fácilmente. A solución aos nosos problemas non vai pasar apenas por quen ocupe o goberno. A loita, o conflicto, a mobilización son o único camiño. E a nosa forza radica en actuar xuntos e xuntas, como un único corpo, a través da organización, do sindicato. Compañeras e compañeros, adiante ca loita breira, viva a Galicia Ceibe Socialista! ¡Viva!